As obras iniciadas unha vez rematadas as clases para así non interferir a actividade lectiva teñen como principal finalidade mellorar a eficiencia enerxética do edificio a través da instalación de planchas de illamento térmico en toda a fachada. Ademais, tamén se levará a cabo a substitución da carpintería exterior. O proxecto tamén contempla a obra no interior do edificio, coa instalación de falsos teitos, a mellora dos baños e o cambio de luminarias a tecnoloxía LED, o que contribuirá tamén a reducir a factura eléctrica. Supón máis de 1 millón de euros de investimento, supón unha remodelación integral prácticamente de todo o edificio no aspecto da mellora da impermeabilización, climatización, mellora da cuberta, mellora do aspecto das fachadas exteriores e vai a supoñer pois unha renovación que permita que ese instituto que leva, digamos, 30 anos en servicio aproximadamente, pois vai a ter unha vida útil ampliada. A obra únese tamén aos traballos realizados nos últimos meses de cara á ampliación das instalacións deportivas do centro, cun investimento duns 40.000 euros, a cargo do propio Concello e da Secretaría Xeral para o Deporte. Vimos tamén de facer outras melloras nas instalacións deportivas colindantes e hai unha intensa colaboración entre a dirección do propio centro educativo e o Concello para a realización de determinadas actividades tanto de ámbito cultural, organización de concertos, eventos e demais, como tamén para compaxinalo con determinadas actividades deportivas que se van a levar a cabo ali. O rexedor Noyés destacou tamén o esforzo inversor en materia educativa realizada pola Xunta nestes últimos anos, lembrando a reforma realizada no Colexio Felipe de Castro, onde se investiron tamén preto d'1 millón de euros. Agradecemos o compromiso da Consellería de Educación co término municipal de Noia, porque hai que ter en conta que nos 2 últimos anos pois prácticamente veñen de invertir casi preto de 3 millóns de euros en distintos centros educativos da localidade e evidente que non se producía un investimento destas características en moitísimos anos e como tal, pois dende o Concello tamén queremos darlle as gracias por esa colaboración estreita que está existindo entre a Consellería de Educación da Xunta de Galicia e o propio Concello.